O mapa de emerxencias da provincia de Pontevedra deu moito de que falar esta mañá no pleno do Consorcio Provincial de Extinción de Incendios, un pleno onde se acordou crear unha comisión técnica galega e unha provincial para coñecer de primeira man as carencias e demandas en Galicia e concretamente en Pontevedra. E, polo tanto, o que falábamos neste pleno do Consorcio é a importancia de que todas as administracións traballemos xuntas na busca da colaboración, da coordinación e de intentar alcanzar un acordo pleno, non? Logo conseguiremos alcanzar un 90%, un 80%, pero partimos da idea de intentar acordar un acordo, valga a redundancia, pleno, non? O director xeral de Emerxencias da Xunta dixo que é importante coñecer aquelas zonas de sombra que contempla o mapa de emerxencias da nosa comunidade, aquelas ás que aínda non se pode chegar, e tamén coñecer todos aqueles puntos onde se pode mellorar o acceso e o tempo de chegada. A cuestión é que temos que marcar, agora co que temos que analizar, que tamén temos datos, e tampouco nos ten que levar tanto tempo realmente analizar realmente o que temos e a onde chegamos. Entón, a partir de aí temos que tomar medidas. E as medidas que hai que tomar é racionalizar o que temos e ver como cubrimos o que nos falta, dunha maneira un pouco didáctica, non? Ver como cubrimos. E neso é onde nos temos que encontrar. Un pleno que tamén aprobou o orzamento do Consorcio que pro ano que ven será de 3,3 millóns de euros e que se financia o 50% pola Xunta e Deputación.